Did you miss your deadline to renew your Medicaid coverage? You can still send your completed annual review form to Healthy Connections Medicaid. You may be assigned to another health plan, but you can ask to come back to First Choice within 60 days of renewed Medicaid eligibility. It's your family. It's your choice. First Choice is the right choice. Renew and choose us. Visit selecthealthofsc.com/renew to learn more. Eloi, tú escoitasme ben? Sí, e vexote incluso. Sí, eu tamén te vexo. Tens que ir ao peluquero. Que vamos a falar? Buena pregunta. Buena pregunta. Bueno, podes contarnos que tal por Perú? Que... Sí, queredes podemos hacer eso que nunca fixemos de Suéname Campanas. Perfecto. Que nos vas a preguntar se nos acordamos dos capítulos de Perú? Sí. Chachi. Facemos presentación e tiramos para diante. Hola, hola. Sí. Rama desde Coruña. Eloi desde Madrid. E no desde Barcelona empezamos nada original. Cada vez mellor. Perdimos práctica un pouco, pode ser. A miña cabeza sonou super ben. Non ten mala pinta. Bueno, contanos, Eloi. Pois eso, pues vamos por facer un pouco de introducción. Levamos tanto tempo sin gravar, en parte, porque eu estuve de vacacións. Estuve en Perú. Eso xa levo 15 días, acabo de chegar a Madrid. Bueno, nada, a verdad que veño bastante contento, salvo por pequenos síntomas estomacales cos que cheguei. Pero nada, polo resto ben. Además, fixemos un pouco moito camiño típico que fai a xente, que está un pouco por Lima e a costa, un pouco por Cusco e os Andes, e un pouco pola selva. Entonces hai como tres, realmente son como tres pequenos viaxeciños. E nada, bueno, de feito isto fíxome moito pensar en ese proxecto que falamos algunha outra vez, que teño aí, que me gusta escribir sobre cando volvo dos viaxes, a ver se esta vez se cumple. Te gusta a idea de escribir. Gústame a idea de escribir, e despois non lle saco o tempo que fai falta para iso, non? En calquer caso, a verdad que fixen bastante o tour bastante típico que fai a xente, o sea, que non me salín nada do normal. E se me salín do normal foi un pouco por esquivar algún que outro sitio que a xente sí vai, pero bueno, pareceume demasiado apretar. Non sei, por exemplo... Demasiado apretar de tempo? Sí, de demasiado apurado, de querer ir a demasiadas cousas, sabes? Por exemplo, non sei, a mí sorprendeu porque non conocía moito, non? Pero conocedes a montaña dos 7 colores? Non. Non, tampouco. Non conocedes. Bueno, pois conto vos se queredes esta pequena historia. Eu, a verdade, sorprendeu porque eu tampouco a conocía hasta antes de planear o viaxe. Pero, digamos, é unha montaña que está por aí polos Andes, que de feito é alta abondo, son como 5.900 metros. Pero hasta fai non moito non era nada especial. O que ocurre que, bueno, pois o glaciar ou a neve que tiña encima, que antes era un pouco permanente, ou polo menos hasta fai 20 anos era, pois deixou na superficie, digamos, unha formación geológica, non sei se chamar formación geológica, pero bueno, a cuestión é que se ven unhas bandas de distintos colores, porque hai, pois, non sei se granodiorita, albita ou non sei que... Estou nas vendo que civilinamente me puxen a googlealo mentras falabas. Pois eso. A realidade... Madre mía. Sí, a realidade é que... Eu estaba vendo civiliramente, pero acabo de ver a foto e acabo de flipar. Como os fía non valería para moito. Dá sensación... É unha estrella de Instagram, hoxe en día. Pero claro, aí onde o ves, pois non é tan fácil chegar. Tens que dedicar como menos un día, no que te levantas ás 3 da mañá, faz 3 horas de autobús, que non é moi cómodo. Ás 3 da mañá, dixeche, perdona. Os horarios son un pouco distintos, porque sale o sol, respecto a Galicia sobre todo, ¿no? Pero sale o sol pois como ás 6 da mañá ou algo así. Entón as 3 non son tanto.
dá bastante traballo. Que ocorre? Que a xente vai moito. De feito, sorprendeume que falando o típico, falando con xente por WhatsApp mentre estaba de vacacións, había xente coa que falaba, non sabía que estaba de vacacións, e o primeiro que me dixo é: "Guau, la montaña de los 7 colores." Sabes? Antes que Machu Picchu. Dame a sensación, a verdade, que isto é un pouco o mundo de Instagram. Pero bueno, ao final eu non fun ao sitio este, a verdade. Non investiguei moito, pero bueno, realmente cando vas por ali por Cusco están as fotos das agencias de viaxes cheas de fotos sobresaturadas coa montaña dos 7 colores. O monumento HDR, sí. Sí. Olvideime do nombre original da montaña, pero Wilka Vinicunca, eso es. Algo así. Vilca Vinicunca ou Vinicunca? Según a Wikipedia, Vinicunca, pero vamos. Vinicunca, sí, no, mezclaré, que tampouco te creas que aprendí en quechua. Entonces, estuveches 2 semanas ali? Estuve, sí, como a de salín un sábado e cheguei hoxe lunes. O sea que foi como 2 semanas, máis 2 días, pero que bueno, que gástalo no viaxe, como quen di. Non repartido a partes iguais, no, porque botas máis tempo entre Arequipa e Cusco, que podría chamarse Andes, digamos. Despois 4 días, 4 ou 5, según contes os viaxes ou non, máis alá dos Andes, no que na selva, podes decir. E despois, pois, algo así como eso, outros 4 días na zona da costa, que por certo moi desértico para o que eu esperaba. Entonces, a verdad que o que máis sorprende así do país é, pois eso, como que ves realmente cousas moi diversas, pois en pouco tempo, ao final non en tanta extensión, ¿no? Porque además o típico que dis que viaxas por Perú, pero ao final estás como, ao fondo non estás no sur de Perú. Pasa que, digamos, se faz un corte transversal, pois en poucos kilómetros desde a costa hacia dentro, pois ves moi diferente. Pero o país que é moito máis grande do que parece, non? Sí, é verdad. Pasa que a mí dá a sensación de que Perú teña imagen como de un país, digamos, longitudinal como a Chile, pero métese moito hacia o medio do continente, non? Sí, de feito fíxome pensar que non sei se noutros sitios aquí invocamos a Xeorrama, o mellor, que nunha cordillera tan clara o país teña territorio a ambos lados. E tanto países que son todo un continente como Rusia ou Estados Unidos. É verdade, aí os Urales, pero sí. Aquí nesto, aparte, os Andes ao final é unha das cordilleras máis altas do mundo, a parte da selva, se non recordo mal, Puerto Maldonado en concreto, está como a 100 metros sobre o nivel do mar ou algo así. O sea, está realmente baixo. ¿Sabes? O sea, que colle moito desde hai moito territorio que corre... Xe cuenca que verto hacia o Amazonas. Sí. Sí, de feito o río que pasaba por ali era o río Madre de Dios, pois cambia de nombre cando entra en Bolivia, despois é o río... non sei se Manaus, o río Manaus pode ser, e despois o Manaus desemboca no Amazonas. A verdade que foi unha cousa que hasta que estás ali, pois supoño que non lle prestas atención. E de feito ali a xente mismo, sobre todo, supoño que a xente sobre todo da selva decía como Perú é un país moi bonito, é moi grande e estas cosas, e la gente piensa que é solo, claro, os Andes, pero despois, vamos, que ten esa parte da selva, aparte, como decían eles, que era como máis fácil de visitar que en Brasil ou Ecuador, Colombia. Pero bueno, non sei en que se basaba, nin sei se tiña... Más fácil en menos horas de avión ou en menos peligrosidade, porque a selva colombiana tuvo a súa época complicada. Parecemos como que o turismo era máis sencillo un pouco en general, ¿no? Como non de chegar ali, pero que había como, se queres, civilización cerca de zonas profundas en cuanto a fauna, digamos, en nivel de biodiversidade e protección. De feito, nosotros ali en Puerto Maldonado hai unha zona ali cercana donde fomos nosotros, pero se vas un pouco máis pa diante, vas como un par de días en barco ou algo así, chegas a unha cosa que lle chaman a Reserva Nacional do Manu, que digamos nivel mundial en cuanto a diversidade, e está relativamente accesible. Pero bueno,
Pero bueno, non sei, así foi o conto. Ahora o proxecto que teño é a ver se escribo un pouco en detenimiento as recomendacións, aínda que creo que este caso non me vou a salir moito das recomendacións que dá a xente por aí a internet de maneira bastante sencilla. Bueno, se che sirve de acicate, oye, as túas recomendacións a Noruega, que escribiche fai que un par de anos igual. Sí. Recuperei nas para o viaxe este que fixen eu fai un mes, pero ao final realmente creo que non acabamos facendo nada do que dixendo que recomendabas tú, porque fomos só 2 días, 2 semanas, e non tuvemos moito tempo para ir de camiñatas, e tu eres un turista polo que vexo moi de camiñar e de senderismo, que é unha cousa que eu ir a outro país para pasar mal tampouco non é o meu estilo de facer as cousas. Eu que sei, esta vez non foi tanto, porque a verdade é que o Noruega ou Islandia tamén quedou así un pouquiño similar, pois o rollo de ir pola túa conta. Supoño que sobre todo Noruega dá moito para decir, pois ir pola túa conta. Sin embargo, aquí, pues, en Perú, a verdad, non sei, hasta igual tamén era posible para facelo un pouco pola túa conta, ¿no? Pero é tan invasivo a industria do turismo, hai moito comercial de turismo en cada punto no que chegas. O sea, chegas ao aeropuerto e xa hai xente encima túa para decir en varios idiomas, primeiro taxi, e despois Cusco, montaña 7 colores, Machu Picchu, One Trek, que estás buscando, amigo? Que estás buscando? Entonces ao final pues parece como que encima despois además os salarios son máis baixos, entonces pues non acaba de compensar tanto ir ti mismo cun coche de alquiler, parte o tráfico é como é, entonces tampouco interesa, non acaba por ser tan interesante ou tan conveniente o do coche de alquiler, ¿no? É máis fácil que te leven, sabes? Entonces ao final danse un pouco as condicións para que vayas máis de guiado. Foi a sensación que tuve. Ao final, pues, cando vas un pouco máis guiado, pues, faz o trek, sí, hai todo o mundo máis habitual. Ademais tamén daba esa situación que, claro, chegas a pensar e dices, pues, vos Andes, un sitio así tan tocho, é unha oportunidade para subir moi alto estas cosas, pero claro, despois daste cuenta que non é un profesional do alpinismo un escalador ou do andinismo, dices, é unha oportunidade, pero claro, pois tiña que ter feito os deberes na casa primeiro para estar preparados para saber mínimo manejar un pioleto ou uns crampóns ou algo así. Pero bueno, así foi un poquinho o viaxe. Non sei se tedes algunha cousa, algunha curiosidade, algunha pregunta ou algo que... Bueno, non sei, eu realmente por que Perú? Porque a verdade é que non se me... polo Machu Picchu. Claramente pola montaña dos 7 colores, non? No, se non recordo mal, eu nos artículos eses do Medium dos viaxes, unha das cousas que empezaba dicindo por que o sitio, ¿no? Tamén a pregunta teño a mesma pregunta, ¿no? Eu creo que realmente tiña ganas de ir a Sudamérica, Latinoamérica, Hispanoamérica, que solamente estuvera en México. E mirando así candidatos, non todos eran buenos, o sea, máis a aparecer pola parte do Caribe non é unha boa época por tema de huracanes e cousas desas. Claro, sentido. E entonces había un pouco que mirar outros sitios, ¿no? Chegamos a mirar Perú, Ecuador, eu a verdade que tiña sempre tive moitas ganas das Galápagos. Cheguei a pensar en Argentina tamén e esas cousas, pero bueno, pensamos que era un pouco en máis contenido, podías ver así distintos paisajes e o Machu Picchu, por suposto, era un destino que, bueno, que claramente tiña interés en ver, bueno, xunto con outras cousas, pero foi así un pouco a raíz de decir esta zona un pouco do globo e despois en base a descartar outras, basicamente. Pero bueno, a verdade que sinceramente recomendo porque, pues bueno, tes un viaxe bastante variado en pouco espacio físico. A realidade é que é relativamente económico. Non tanto como eu esperaba, a verdade, despois de botar aí as contas, pero bueno, sigue sendo económico para estándares europeos ou españoles. Sí, máis que irse 10 días á costa este, eso seguro. A costa este de Estados Unidos. Sí, pues... Sí.
que é o que acabas de facer tú, por eso dices, que Que parece é o que acabo de facer. Eu acabo de botar as contas. E dixen, que é peor, claro. Tú solo Sí. fuche 10 días, non 2 semanas, entón levas 4 días botando as contas e dicindo, madre mía. Sí. Bueno, prosigue, Eloi, que Pues te nada, no, interrumpí. sí, nada, que pedía preguntas, ¿no? Non sei se Noer se respondín a pregunta, a túa pregunta. Sí, no, joder, unha resposta perfectamente organizada e tal. A verdade é que os viaxes solo organizalos ou pensalos ou plantealos con unhas ideas moito máis de pois apetéceme isto, apetéceme... Teño unha maneira moito máis desorganizada de viaxar. En parte porque teño a suerte de ir con todo organizado de casa, non? Pero con todo organizado de casa porque a Adriana normalmente é que fai todo o traballo de buscar os avións, buscar os hoteles, buscar que ver e que deixar de ver. Entonces eu os viaxes planteo a Adriana mágicamente encontra hoteles e avións e tal, e realmente non creo que houvese ningún que nos planteásemos dunha maneira tan organizada como decir, apetece mirar tal outra zona, ou como decías, no de Noruega, que recordo que dixeras, bueno, fora, non me acordo que país, resultárame moi desorganizado, entón apetecíame unha cousa en Europa para que fose máis manejable, máis os horarios se cumplisen mellor. Pois ti acordaste bastante ben, e eu creo que tamén me acordo de, sí, de verdade, cando estuvera en Tailandia, quedara un pouco, pois, con as ganas de facer un pouco, un viaxe un pouco distinto, non? Algo máis por aí, por Europa, e eso, acabar en Noruega, efectivamente. Ao final, pois, hai nos países que tes máis comodidades ou os estándares de, pois non sei, da calidad da agua, por exemplo, e a potabilidade, pois, son... Sí. Son distintos nuns sitios e en outros. Ves con problemas estomacales de Perú, estos son... Sí. Ni siquiera falan mal da calidad da auga, son bacterias distintas que non temos nosotros aquí. Sí, pode ser, pero bueno, quero decir que o de, eu que sei, de saber, pues, non é recomendable que bebas ou estas cousas. Usa auga embotellada para lavar os dentes, Eso, por exemplo. Ese tipo de cousas, ¿no? Entonces, recordo de ter pensado eso, ¿no? E ahora, digo la verdad, despois de volver aquí de Perú, casi o sigo pensando. Bueno, que veo en Finlandia, entón. Non sei. Fuche a Islandia, entonces, ou Islandia aunque tes pensado ir? Sí. Eu sí, de feito, creo que foi antes que a ti. Non sei se, de feito, non sei, escoitades Planet Money ou The Indicator? Sí. No, eu non. Pues, que falan do turismo de Islandia, non do un turístico de Islandia. E non me acordo se foi no Planet Money que fan episodios máis largos ou no Indicator que fan os episodios estes de 10 minutiños. Fixeron un par de capítulos de Islandia, do boom, digamos, ou a burbulla ou como fora, que houbo do turismo desde, dicían como que entre 2010 e agora, se credes, non? Falaban un pouco e facían así un pouco retrospectiva e falaban daquel volcán que houbera, que se a aerolínea WoW Air. Eu creo que fora o Indicator e que fora igual unha semana inteira de 5 capítulos de 10 minutos, porque fora eso, un capítulo sobre a quiebra dos bancos, outra sobre o Ella Fialajökull. Ella Fialajökull. Sí, Ella Fialajökull. Non me debería haber atrevido, pero bueno. É curioso, non é? Se fuches a los, recomendo che escoitalos, polo menos, son cortiños. Perdona, Eloi, unha cousa. Poderíase decir que acordaste dos capítulos de The Indicator, pero máis ou menos. Digamos que che sonan campanas. Exactamente. Soname campanas os de Indicator. E tamén, quizás, a vosotros vos sonan agora, porque aproveitei este de Perú para escoitar algún dos capítulos de Radio Ambulante relacionados con Perú. E bueno, se non recordo mal todo, dime. Bueno, que realmente, pero unha das ideas originales, unha das poucas ideas originales que tiñamos para este podcast, máis aló de vamos falar de podcast dunha maneira así en general, era especificamente intentar que un de nosotros refrescase, escoitase podcast vellos que sabíamos que os tres tiñamos escoitado e que lle preguntase aos outros dous si se acordaban de algo ou de que se acordaban ou que intentasen reproducir a historia
de maneira que o outro que tiña máis reciente lle pudese decir, no, de todos estes datos estálos inventando completamente ou estálos mezclando, e a esta sección tiñamos previsto chamarlle Soname Campanas. Exacto, así era o que... Mas que hai moitas... Realmente eso, nesa descripción caben moitas cousas, vamos a ver que tal nos salen, ¿no? Pero sí, se queredes... podemos empezar por, como dicíamos, no, vou dicir os títulos, se queredes, ou resumo, non un resumo, no, pero unha palabra, unha frase, se queredes, a ver se vosotros recordades, unha frase de algún dos capítulos que escoitei, se queredes, se vosotros se queredes comentades a ver que recordades. É mellor que directamente vayas polo título primeiro, porque haberá títulos que non serán, que serán perfectamente explicativos e outros que serán máis poéticos, e o mellor co un título que non explique directamente de que vai o capítulo, non somos absolutamente incapaces de acordarnos nin de telo escoitado. Veña, bueno, no sei se escoitei varios, sí, pareceme ben. Se queredes, vou dicir primeiro un que non escoitei, nin desta vez, nin nunca, porque é dos antigos de Radio Ambulante, de antes que eu empezara, igual vosotros acordades vos. Vamos a inaugurar o formato rompendo. Perfecto. Digo vos o título. P de Paz, la batalla por el pisco y la identidad gastronómica. ¿Dimos algo esto? Identidad gastronómica, dinos algo. No, a mí no me dice nada. La batalla por el pisco. La batalla por el pisco, sí. Pero ni idea. Este quedoume por escoitar, pero ao parecer, bueno, pisco é unha bebida do sur de Perú, que eu, a verdad que non conocida, probei estes días, é aguardiente puro, non nos engañamos. O pisco sour é un cóctel que se fai con eso, que era o que conocía, era o que había probado eu. O pisco solo creo que non o probei nunca. Eu probei o pisco solo e é aguardiente puro. De feito, hubo nun restaurante no que fun, pedín a cantidad máis pequena que tiñan, ou eso na carta, e era unha jarra de 250 mililitros, e, pois imagínate, para 2 personas. Non bebimos, evidentemente. Pero bueno, o conto é que ao parecer que Chile e Perú dispútanse o seu origen. Entonces debe haber aí... O pisco sour en realidad me sonábame como típico de Chile, non? Os peruanos non pensan o mismo. Non pensarían o mismo, non? Sí, exacto. E de feito, a min isto fíxome, pues, se crede simplemente para mencionar, igual vosotros tiñadelo en mente, pero a verdad que eu non tiña moito a idea da rivalidade que hai entre Perú e Chile, que creo que é relativamente como hai rencilla, rivalidade. É curioso porque Chile con Perú non o sabía, pero Bolivia e Chile, con Argentina, ¿no? Argentina e Chile, sí, é que decir, Chile solo ten rivalidade, todos os veciños son malos veciños. Eu creo que o problema é Chile. Pois, non sei, pode ser perfectamente. Pero bueno, como non escoitamos este capítulo, vamos pasar ao siguiente, se vos parece, verdad? Este creo que sí que vos... Un saludo a todos os chilenos, que son xente encantadora. Exacto. E os peruanos tamén. Un saludo a todos os peruanos, por supuesto. O segundo que podemos mencionar é contra la gastronomía peruana. Vale, este creo que nos sona a todo o mundo, non aos dous, non? Sí, o título dice todo, pero... Dice todo o que sabemos. Exacto. A ver que recordades. Explaya de Veña, Javier, tírate tú frente ás rodas do autobús, por favor. Recordo que, claro, a gastronomía peruana é un orgullo nacional e vamos, están todo o mundo super a favor da súa idiosincrasia gastronómica. En cambio, un fulano que estaba hasta as narices de que solo falaran de comida, describiu un libro pues, que se chamaba así, Contra la gastronomía peruana. Vamos, convertiuse nunha persona non grata por todas partes. Eso é hasta aí é o que recordo. Noé, tú que opinas? Eu chegaba menos aló, de feito. Xa non sabías que era un tipiño que escribira un libro. Correcto, xa non me acordaba de que era un tipiño que escribira un libro. A min sonábame que digamos que Daniel Alarcón, que teño identificado como peruano,
que empezaba a falar pois, da comida de Perú como un dos grandes ou un dos prácticamente únicos símbolos de orgullo a nivel mundial de Perú, algo que todo o país tenen a conciencia de que a gastronomía peruana non só é moi boa, todos o opinan, sino que é reconocida a nivel mundial, e que digamos non é só que señor seu que estén orgullosos da comida porque lles gusta, sino que están orgullosos da comida porque é como un símbolo nacional, unha cousa da cual estar orgulloso. E que Sí, entonces, é marca de país, todo o rollo. efectivamente. E eu que recordaba tal cual era que Daniel Alarcón, presentador do programa, pues decía que non lle gustaba. E hasta aí chegaba a meu conocimiento do capítulo. No, Eu pensas, non creo sei que exactamente por que iba a estar un capítulo falando entero do pouco que lle gustaba os ceviches. Evidentemente algo máis de historia teña que ter detrás, pero xa non me Let acordo. me stop you right there, porque os dous vos equivocastes en bastantes cousas. vale. Non había un libro. A Daniel Alarcón gusta os Sí, ceviches. a Daniel Alarcón gusta a comida peruana. De feito, hai un disclaimer ao empezar o episodio e dice, a mí me encanta, así que no jodan. O sea, casi empeza así a historia. Así que, Noé, tú xa fallaches niso. E Rama fallou en que mezclou dúas historias. Porque había dúas historias no capítulo e Rama, ti mezcláchelas de maneira que a mezcla non é moi precisa. Pero hai ítems de cousas correndo. Entonces, había como dúas partes no capítulo. Evidentemente sí que é verdad que Daniel Alarcón introducía moito na línea no que decía Noé, no? De como a gastronomía é orgullo nacional, decía en tono de broma por que é tan importante, pues porque somos malos al fútbol. Entonces utilizabas un pouco para introducir, ¿no? Un pouco contexto. E despois contaba dúas historias. A primeira era un escritor peruano que vivía en Perú, pero tiña un blog en El País. No que, pues, nun post, eu que sei, que imagino que el pensaba facelo inofensivo, aproveitou para decir como que non lle gustaba a comida peruana, que pensaba que era indigesta, demasiado fuerte. E, claro, acostouse e o día seguinte pues eso, volveuse isto viral e entonces explotoulle isto un pouco como que di na cara, ¿no? É o típico, dice, escritor peruano odia la comida peruana. Adivine quién adivine lo que este escritor con términos despectivos tamén por outra parte polo de que empezaron a pensar que vivía en España. Empezaron a facer parodias na televisión do tío este poñéndolle acento español e era un tío que non, sabes, non vivía en España ni nada de eso, sabes? O sea, como que se formou a todo le echa ajo. Sí, bueno, como que foise claramente a broma foise un pouco generouse unha bola de críticas, non sei se chegou a decir amenazas estas cousas, pero chefs dicindo na tele que ojalá tomase un ceviche con pipí de mono, literalmente, que lle sentase mal. Bueno, unha exageración así, de verdad que non como... ¿Por qué? Bueno, por maldad. Qué preciso. Sí. Esa era a primeira das historias. A segunda das historias era na línea do que dicía Rama, de un supuesto libro contra a gastronomía peruana, dicindo facendo algo así como intentando cazar mitos que realmente eran o sea, que non eran mentira, ¿no? Como decía, mejor el pisco realmente el origen es en no sé qué outra cosa que non era verdad, ¿no? Entonces empezou como broma de Facebook de un supuesto libro que realmente era un libro ficticio, pero a diferencia foi que isto pasara un par de anos, a xente empezou a decir, pues sí, ya era hora de que alguén dijese esto, estamos hartos todo de... Como que era algo que non se podía criticar, ¿no? Entón a xente un pouco chegou en un momento distinto, entón a xente como que recibiu máis apoio. Foi moito menos viral que o primeiro. O paisano do país veus arriba outra vez, esta é a mía. Habitados os comentarios de apoio ao libro photoshopeado eran escritos con acento español.
polo paisano. Isto xa se convertiu máis nunha broma de unha historia de unha broma que cada vez iba facéndose máis grande e a xente creía. Non? A diferencia do contrario, que fora unha cousa en serio e creouse unha bola de odio, de viralidade e odio como reacción, pois isto segundo foi pois unha broma que a xente iba creéndose e dixe, bueno, ya foise a broma xa un pouco de madre, vamos a soltar unha broma máis grande todavía que isto xa ni Dios o vai creer. Pero a xente seguía creendo, non? A xente quería creer un pouco que o da cocina peruana era un pouco unha burbuja, algo así, ou polo menos había xente que quería isto. Este segundo tamén era escritor e deixou a broma porque empezou a temer que lle afectase nas ventas e na imagen do libro que estaba escribindo de verdade en serio. A favor da gastronomía peruana. No, que era de outro tema, ¿no? Pero como que non quería que despois sacase o libro e dice del autor de la broma contra la gastronomía peruana, sí. La metafísica del yo. ¿No? Sí. Básicamente esas un pouco esas dúas historias entrelazadas de contra la gastronomía peruana, ¿no? Realmente é bastante, parece moi entretenido, muestra un pouco da capacidade de viralización de cousas que non te das conta deste mundo de hoxe. E tamén, en parte, parece moi curioso, como vos dicía antes, a parte da rivalidade de Chile, con Chile, simplemente, pois, nun momento do podcast tiñan unha pequena entrevista ao típico a xente da calle, ¿no? Que xa sabemos que non é representativo, ¿no? Pero collían e decía, ¿qué le parece la cocina peruana? Pues me parece fantástica porque es nuestro patrimonio y está buenísimo, por ejemplo, esto, esto, outro. Dice, ¿y qué le parecería a usted que si alguien criticase la comida peruana? Y había algún que contestaba, le pego. Y si es chileno, lo mato. Así, y ja. Entonces, créeme, hostia, sí. Que eso, vamos, falaba de un pouco de esa pequena... Igual as culpas non é todo dos chilenos, por lo que parece. No. Le pego. Y si es chileno, le pego y le mato. Bueno, ese diría que foi un resumen do... Non me fun tan longe. Eu creo que a campana non chegou a sonar, pero os cuartos, por exemplo... Sí, no, moi ben, pero sí, pareceme curioso, pareceme curioso que mezclase esas dúas historias. Era máis ou menos razonable. Sí, no, claro, é unha paliza. A mí sonaba de campanas, pero moi longe. A primeira uva xa me comí. Se isto facemos unha competición, digamos que isto ten que ser un punto para a rama. Un mini punto para a rama e non cero para nós. Un punto contra min. Un mini punto contra min. Bien. Bueno, vale, perfecto. Ten posibilidade de remontar? Sí, pues, hai algo máis na recámara. Sí, teño 2 máis. Outro é permanencia temporal. O terceiro. No terceiro remonta. A ver, Noé, por favor. Antes empecé eu. Permanencia temporal nin flores, pero nin de lonxe. Permanencia temporal. Non me acordo de nada, pero solo polas palabras do título vou me tirar á piscina. Emigrantes retornando. Tireime o antes, perdona. Sí. Xa xente que se foi de Venezuela e que iba a ser temporalmente e ali sigue. Esa é a miña teoría. Emigrantes venezolanos en... Sí, refugiados venezolanos en Perú. Joder, góstame a túa teoría, Eloi non dice nada, Eloi está se rindo fora de micrófono. Eloi está dicindo, xa está outra vez mezclando dous. Ya están outra vez co de Venezuela. Pois sí, efectivamente vai sobre venezolanos en Perú. E en concreto dunha chica, bueno, é realmente unha parella que, bueno, contano en base a Anamer, contaba como estaba en Venezuela e como, pues, migrou a Perú.
é unha que primeiro foi a Panamá, non lle saliu ben e despois foi a Perú. Correcto. Moi ben, Rama. Madre mía. Pois... Que me mandaba a mí meterme nesta... Pois, exactamente, ¿no? Falaba, era, digamos, unha parella de xente, se non recordo mal, como vivía ben, ¿no? Relativamente acomodada en Venezuela, ¿no? Pero que aí foi, digamos, conforme a situación foise volvendo complicada, pues intentan emigrar en Panamá, pero despois non acaban tendo moita suerte. Creo que un dos dous era arquitecta ou diseñador gráfico ou algo así. Sí, diseñadores gráficos, exactamente, un traballaba de eso. Era amor hermoso. Sí. E bueno, fala a min sobre todo parece moi interesante pola parte un pouco administrativa da migración e dos refugios, se credes, no? E ao parecer Perú debeu dar comparativamente máis facilidades a venezolanos para que entrasen no país, sobre todo, digamos, no inicio un pouco do éxodo, se credes, con unha cosa que se chama permiso temporal. Permanencia temporal, supoño. Sería de aí de onde viña o título. Permiso temporal de permanencia, el PTP. Incluso eles mesmo dicían que a xente falaba do PTP, pero que xa un pouco xa non sabía o que de onde viñan as siglas, estas cousas, ¿no? E como que pois durante unha temporada isto fixo moi fácil porque nin siquiera pedían pasaporte para entrar no país, e claro, co de conseguir o pasaporte en Venezuela pois tarda moito e además é caro, ¿no? Entonces isto facilitaba moito para os peruanos, ¿no? Incluso sacaban ali algún extracto pois do presidente dicindo, bueno, facendo unhas declaracións claramente pro acollida de venezolanos que quixeran ir ali, ¿no? E bueno, tamén conta un pouco como esas cousas pois non, digamos, como o que de primeiras é todo solidaridade, pois chega, despois cambia a pintadas na rúa dicindo venezolanos fuera, esas cousas, los venezolanos, bueno, lo de nos roban el trabajo, los venezolanos son sucios, son ladrones, todas esas cosas que supoño que pasan en todas partes cos migrantes ao final, ¿no? Desde aquí sí. Vemos desde España, vemos moi lonxe Perú e Venezuela, ambos países, pero pues ao final, pues entre eles pues son igual, que seguramente se tratan igual que nosotros tratamos a países veciños, estas cosas, ¿no? Pero bueno, supoño que desde lonxe olvidas hasta que escoítalo 5 minutos e daste cuenta e despois, pues bueno, pues como me vou a sorprender de esto. Pasa en todas partes. Exacto. Entonces, bueno, a verdad que é duro, ¿no? Porque pues daste cuenta de cómo, bueno, en todas partes ocurren un pouco estas cousas, ¿no? A mí me parece moi interesante un pouco tamén a parte esta burocrática, ¿no? Pues a realidad que pues acostumbrado a moverme pola Unión Europea e nunca ter emigrado ni nada deso, nin ter na familia reciente nada desto de dificultades migratorias, nin esto, pues ten esa parte un pouco dura, pero bueno, por outra parte tamén interesante, ¿no? Se non recordo mal, creo que acababa en boa nota para os protagonistas. Que sempre é como queres acabar un reportaje, ¿no? Pero en realidad pouco importará que a esa familia lle vaya ben en concreto. Sí. Non sei se queredes paso de maneira máis rápida. Vou dar unha pista tamén, a ver, falando, este non vai de migración, pero o protagonista é un migrante tamén. Chámase Ciudad Infinita. Non é, por favor. Porque tú ya lo sabes, ¿no? No, ni vamos. Esto sí, esto ya... No, que va. Eso nin Perú, seguro. Nin Perú é seguro. Eu agora xa vou intentar a ver se consigo descifrar o que está pensando o meu primo. Mellor que intentar sacar eu pola miña conta. Eu agora mesmo teño unha planta rodadora na cabeza, así que... A mí a Ciudad Infinita é unha das maneiras nas cuales a xente se refiere a Barcelona, non? A ciudad sin límites ou algo así. Había unha película, unha novela onde fai 10 anos que se chamaba algo por estilo. Como dices que é un inmigrante peruano, pero podería ir por aí. No, sinto moito. Estou pegando tiros a pega. Ciudad Infinita. Pero é un inmigrante en Perú, ¿no? Claro. En Lima. Exacto.
E o emigrante é... nin idea. Chileno, veña. No. O emigrante é americano. No. Cago en 10. Vese que temos as ideas moi claras. Este É un episodio moi recordado, sí. Diciembre de 2017. Bueno, algunha pista máis que podas dar sin desvelar o misterio? Vai de mapas. Cago en 10. Tiñame que acordar. É o meu tema. Sí, de un emigrante que é novo na ciudad empeza a facer os mapas dos camiños que vai facendo ou algo por aí. Sí. Caliente da ciudad e dibuja un mapa para aprendela. É a idea que teño na cabeza, ahora que me ven á cabeza, pero probablemente non seña así, pero no, todo eso é... A min veume a cabeza o mismo a través de ti, non? Pero non me acordo de máis nada. Eu creo que é un programa que de feito escutei, me gustou, che recomendei porque che gustaban os mapas. Sí, pero é que incluso lle recomendei a máis xente, eu creo, pero non me acordo de nada máis, realmente. De unha persona que se fabricaba os seus propios mapas para acostumbrarse ou para conocer a súa ciudad. Para aprender esa ciudad. Digo vos máis. Bueno, a historia vai de... Bueno, é verdad que Daniel Alarcón pues, conta esta historia introducindo como Lima como unha cidade que él non conocía porque, ainda que naceu en Lima, como que volveu de maior, como quen di, ¿no? E que lle faltaba, pues eso, que necesitaba mapas él para reconocer a ciudad, esas cousas. Entonces, introducindo así, acaba falando de un señor chamado Perrotet, que é un suizo. Porque a particularidade é que Lima é un sitio completamente desorganizado, desordenado, hasta o punto de que eu creo que non hai nin mapas de Lima, non? O que estará tan cheo de colonias separadas e que cada un vai pola súa conta, de que esencialmente cada barrio... non había algo deso, ou estou xa... A realidade é que Lima... A ver, a verdade que non vou comprando mapas por aí, non? Entón eu son moi de OpenStreetMaps e levos por ali hai mapas no OpenStreetMaps, hai Lima. Non hai problema, non? Pero, según Daniel Alarcón e según o señor Perrotet, pois nos 70 non era tal, non? E Perrotet, pois, bueno, unha persona así, fala de si mismo, unha persona un pouco aventurera, acabou, como quen di, non estaba moi satisfecho en Suiza, non? Un país todo feito, dicía el, e quería ir a un sitio a medio facer, ¿no? No que as cousas que el fixese poderían ter relevancia. E bueno, acaba por distintos motivos en Lima e nota que claro, chega por aí pola cidade e o servicio de transporte é totalmente caótico para o que ve el, ¿no? Ve autobuses de todos os colores, sin mapa nin diga por onde van nin por onde deixa de ir. E entón é o que fai como proxecto de vida é moito dicir, ¿no? Pero como proxecto personal, tómase mapear o transporte en Lima. Entón, el vai collendo autobuses hasta que repetía e iba co mapiña que podía ter trazando, faise con un mapa do catastro, non sei como saca dali esas cousas, el métese, digamos, busca o traballo que lle permite traballar menos para vivir e poder facer isto, e vai día tras día meténdose nos autobuses e facendo as líneas de transporte, ¿no? Había como, non sei se decía 90 e tantas, había como 90 e tantas líneas e el métese nunha por unha hasta que dixo, nesta xa estuve. Vai polo mapa e vendo que xa eso, ¿no? El de verdad que despois vai xa non sei que país a traballar, volve, etcétera, etcétera, e conta como, pues eso, as un pouco a aventura tamén para intentar imprimilo, intentar ir á imprenta para conseguir que tal, ir ao Ministerio de Transportes, esas cousas. Non só eso, no? Despois Lima é unha cidade en crecimiento, entón xa non é só do transporte, no? Sino que tamén el mismo, como segundo proxecto, colle facer un mapa máis amplio do que é Lima, que está en crecimiento e había zonas que estaban totalmente imprecisas. Non estaba inventando de todo, entonces. No. Creo que mereces o mini punto desta tanda.
E nada, bueno, pareceume sobre todo un pouco interesante tamén, despois de estar ali, ver que efectivamente de ver os autobuses te dices o primeiro, ¿no? Pues é como vou de tal sitio a tal sitio, ¿no? Como non está claro o transporte os sitios. É verdad que hoxe en día hai unha liña que chama Metropolitana que sí que está claramente marcada, ainda que non se ven moitos mapas por aí, ¿no? Pero que fai un pouco de metro de alguma maneira, porque é un autobús con carril dedicado na maior parte do trayecto, entón realmente avanza relativamente rápido a pesar dos atascos. Pero solo é para ese autobús. Digamos, é como unha línea con distintos servicios, porque non todos os autobuses paran nas mismas. É unha cousa un pouco rara, a verdad, ¿no? Porque pretende ser de alto volumen, dá a sensación, e está como realmente optimizado para eso, dá a sensación, ¿no? E os andenes están feitos, os andenes parecen de metro realmente, ¿no? Con unhas portas deslizantes no andén para que entre rápido entrada rápida. Sí, en Fortaleza había paradas de bus que eran parecidas e o concepto era o mismo, era unha calzada dedicada, cerrada, que non se podía acceder máis que nos puntos de entrada e salida e tal, iba bastante máis rápido que o resto do tráfico. Sí, eu creo que é un concepto moi útil realmente bueno, é verdad que hoxe en día está mapeado, ¿no? Algunhas que eu non eu collín, outras que eu non se chaman yo troncal e outras que digamos que son de alimentación, ¿no? Que alimentan o tronco principal, ¿no? Pero sigue habendo outras máis mobilidades desas que outras que chaman e outros autobuses de outros colores con unha pinta tamén moi destartalada, como podedes imaginar, sobre todo, bueno, uns máis que outros, por supuesto, e sen mapiña e co comercial gritando pola porta, coa porta aberta, dicindo o destino e collendo as monedas do que entra, ¿no? E bueno, nada, pareceu interesante, sobre todo, pues, falando de zonas nas que no momento estás, ¿no? Seguramente se os coitaras sen estar ali ou sen ter estado ali, igual non lle tería tenido tanto romanticismo, ¿no? Se queredes, teño un máis, contestámoslo moi rápido, xa o deixamos. Los bomberos, este é fácil. Vai de bomberos. Sí. Vai de bomberos que son voluntarios, imagino, como a maioría dos sitios de América, que non son unha cousa profesionalizada. Estes son os que a historia esta de que os bomberos eran voluntarios e traballaban en turnos de 24 horas e teñan unha cultura interna moi cerrada e chegou un jefe e se intentou cambiar os turnos para que a xente non tuvese que vivir ali como en nun ambiente moi cerrado e un pouco intentar dividir os grupos da xente para que non houvese as mismas. Non é desto, verdad? Eu non, o sea, parte do que estaba dicindo sí, pero a historia do jefe que intentou dividir, eso no... Eso me parece que o estou mezclando con un capítulo de outro podcast distinto de que isto pasou probablemente en alguna cidade de Estados Unidos. Pero é verdad que daba a sensación de cultura moi marcada e de feito a parte que máis sorprende casi ao principio do capítulo, ¿no? Porque di que pues, unha persona que ven de fora e que lle sorprende que señan voluntarios, eso é o primeiro, ¿no? Pero o que máis lle sorprende é que despois, cando lle pregunte aos bomberos, é que non queren deixar de ser voluntarios, non queren ser pagados, porque eles din que é porque en parte lles vai quitar o valor, o heroísmo que eles teñen, ¿no? A idea é que todos os funcionarios son corruptos, pero os bombeiros son héroes, non? Exacto. Que tenen a imagen mental a imagen pública moito mellor que a dos Exacto. Policías, por exemplo. Eso tamén chocou. Tamén me chocou. Decía que claramente, non sei, algo así como que apoio popular 40%, non sei exactamente como sería a pregunta, dos policías, os congresistas, non sei, 15% e os bomberos 97%. Que decía que en Perú estaba en general mal visto traballar para o sector público nesa línea. Bueno, despois hai unha historia sentimental un pouco de un bombero e o que lle pasa, e certo accidente, e como, digamos, utilizas un pouco para razonar de que como el cambiou a súa opinión e agora pensa que teñen que ser pagados e profesionalizados e que non hai que vivir asegurados. Poder ter un dereito a unha baixa, unha algo así.
imagino. Bueno, pois... Bueno, pues hasta aquí supoño que a sección gustoume moito o formato este, gustoume. ¿Sí? O non sei hasta que punto pode ter interés para a xente que non siga os mesmos podcasts que a nosotros, efectivamente. Pero... A ver, creo que non saliu mal de todo. Xa veremos que tal. Bueno, eu estou bastante contento da historia dos mapas. Eu creo que a historia dos mapas para ter escritado fai 2 anos, eu creo que non estaba mal de todo. No. O nivel de memoria que tiña, ou de recordos que tiña dela. Antes de despedir, hai algo que vos este poñendo contento esta semana? O viaxe, non? O viaxe, o feito de viaxar é como un noche de oportunidades de escutar podcast. Eso tamén. Eso tamén. No, a Wikipedia guardar listas offline, eso dame moita felicidade. O OpenStreetMaps, o Wikiviajes, todo eso que podo levar sen necesidade de conexión, fíxome moi feliz todo este tempo, así que recomendo moito. Bueno, recomendo moito e incluo na entrada do blog cando expliques, por supuesto. Cando expliques o viaxe, pois incluir tamén o material offline multimedia que levabas. Javier, algo que te este facendo feliz? No. Vayas moito, que vamos facer? Hai semanas mellores e semanas peores. Vale, Explain é unha serie de documentaries de Netflix producida por Vox Media. A última semana de outubro sacaron un capítulo sobre piratas que me gustou bastante e me fixo lembrar un capítulo de Rough Translation que falaba do médico xudeu que capturou a Eichmann en Argentina e que tamén me gustara bastante. Sobre piratas modernos, eu non vin o capítulo ese. Piratas modernos ou piratas históricos? Repasa toda a historia da piratería. É moi curioso. Sí, teño visto algún capítulo de Explain, pero non me vin a serie nova. Falando de documentales de Vox Media, hai unha serie de... Son realmente tamén documentales, pero son vídeos que tenen no seu canal de YouTube. Tenen unha serie que se chama Earworm, producida por Estelle Caswell, que esencialmente como Switchton Pop ou como estes podcasts nos que explican a produción de cancións. É unha serie de, non sei, capítulos de tamén un cuarto de hora, mellor, deben de levar 10 ou 12. Se vos interesa pois un podcast tipo Switchton Pop, pois son capítulos que están ben, que merecen a pena. Recomendo vos moito. A mí o que máis me gustou, non sei moi ben por qué, é o de Jay Dilla. Parece moi bon. Xa está, Tito. How's your money feeling? It's about to feel happier with a certificate from Happy Money's partner, Michigan State University Federal Credit Union. Elevate and increase your savings with 18-month terms and only a $500 minimum. And the happiest part? MSU FCU certificates yield 4.5% APY annual percentage yield. Now that's a happier side of money. Elevate your savings. Go to happymoney.com/MSUFCU. That's MSUFCU. Funds insured up to $250,000 by NCUA. The APY is accurate as of the 12/1/2023 dividend declaration date. Early withdrawal penalties do apply. Fees may reduce earnings on the account. Any monthly withdrawals or transfers reduce earnings.